Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión atopámonos na cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia, celebrado na vila pontevedresa de Ribadumia. Cun total de 101 inscritos, falaremos con algún dos seus participantes. Boas a todos, hoxe temos con nós a Elías González, copiloto dentro de diversas modalidades do campeonato galego e incluso nacional de automobilismo. Boas, Elías, que tal? Hola, moi ben. Pois ben, aquí andamos, un rally máis. Bueno, para comezar, podías contarnos un pouquiño, sobre todo para os que non te coñezan, canto tempo levas no mundo do copilotaxe e como comezache? Sí, claro, a ver, levo, vai facer xa 4 anos, empecé correndo na modalidade de rallies nun 205 GTI cun veciño, e foi de rebote, e bueno, gracias á axuda de moita xente, salín a correr, e despois salín con Iago García nun Corsa, e empecé pouco a pouco a meterme no mundo e a ir para arriba, e algo se me deu ben, e callo ben a xente, e oye, pois xa levo esta a miña prueba número 43 e 20 coches diferentes. Vale, bueno, copilotaches en diversas monturas, comezaches co 205 GTI, exacto, pasaches por un Corsa, incluso un BMW, ata agora mesmo no Rally Mix que ves con un Can-Am. Sí. A dereita de Francisco Pérez. Se tiveres que escoller unha montura, cal sería? Pois como che dixen antes, levo 20. Sería moi difícil porque cambia coche, cambia piloto. Pódome quedar desde o E30 de Carlos Gutiérrez ao Maverick, que é alucinante correr neste. Eu penso, corrí nun R2, nun Subaru, todos me gustaron, pero por diversión eu creo que un Corsa, o Corsa no que salín. Iba sin presión, íbamos a pasalo ben, moito freno de man, eu creo que sí. Vale. Alguna vez te planteaste salir ti como piloto? Que coche e proba che gustaría pilotar? Sí, planteino máis dunha vez. De feito, hai unha persona, José Laje, que me dixo nun momento que me alquilaba o coche, que mo deixaba e tal, pero ao final botei para atrás a idea que era... No, de momento non o teño pensado. Sí que me gustaría algún día, igual probo. Rally sería o Surco, o da casa, sin duda. O sea, si salo ten que ser aí, porque para min é o da casa, é no que nacín, no que crecín, é na escudería na que me formei. Coche, pues daríame igual, desde o que sea, dame igual. O importante é salir e disfrutar. Vale. De todas as modalidades nas que participaches, unha delas é regularidade Sport 80. Poderías comentarnos un pouquiño as diferencias con ser copiloto, por exemplo, nun rally normal? Sí, cambia moito, no? Regularidade Sport é diferente porque tú nun TC cronometrado dun rally tens que facer o mínimo tempo posible. E en regularidade, tú tens que facer un tempo en concreto. Tú arrancas a cero, de punto A a punto B, de salida a meta, e tens que facer unha media de 80, que é o normal. En esa media, por exemplo, son 2 km e pico, pois tens que facer 3 minutos 04. E tú tens que buscarte a vida para facer 3 minutos 04. E calcular unha media de 80 para ir máis ou menos en cada kilómetro a esa velocidade, a esa media, por así decirlo. E así, pois, conseguir ir a facer os mínimos puntos e lograr ganar. Vale. De todas as modalidades na que participas, cal é a que máis che gusta? A ver, é difícil, porque gracias a todos os pilotos e a toda a xente que me deixa correr, pois corro en varias modalidades, pero eu creo, sin duda, que son rallies. É a modalidade que máis me gusta, a que máis preparo, a que máis entreno, vou a cursos, fórmome bastante. Máis relacionado a rallies de asfalto, sobre todo. Vale. Bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona, pois, por exemplo, algo que ver ou algo que comer ou algo que digas, tes que ir a tal sitio sí ou sí, ou facer isto sí ou sí, unha festa, algo? Da miña zona, a comer nos furanchos, iso é, bueno, sagrado. Aí na miña zona comese moi ben. Lugar a visitar, pois, se te pilla en julio o Surco ou Rías, é unha moi boa opción. Non sei, a verdade é que cada lugar ten a súa belleza, non sei dicirche. Así en concreto, é que son dali, a mí non me chama nada que xa o conozo todo. Entón, o Monte de Sando Medio, que é un mirador moi bonito. Vale, pois tomamos nota e intentaremos ir algún día por facer turismo. Vale, xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter o tema da saúde mental, sobre todo centrado no tema da automoción, no mundo dos rallies? Ten moita importancia.
Vou falar desde o meu punto de vista, desde o copilotaxe. Eu penso que volvo mismo, salín en 20 coches, e desde un R2 que corre unha burrada, un Subaru, o Can-Am que corre un montón, ao Corsa, o 107 ou coches de menor cilindrada, penso que tú tens que salir moi centrado. Eu como copiloto penso así. Tens que salir cas ideas claras, con unha tranquilidade, unha paz, non podes salir atacado, alterado, nervioso, porque ao final líala. No fondo, isto ten unha parte de responsabilidade, que sí, que pasamos moi ben e queda moi bonito, pero ti aquí dentro estás xogando algo. E un golpe nadie o quere ter, entón penso que tens que estar moi concentrado e a nivel salud mental ir moi tranquilo. Vale, algún saúdo, algún agradecemento, algo que querías decir? Sí, agradecemento, pues, como sempre, a todos os que me apoian, están aí e me siguen cada rally. A meu irmán Roberto, que moitos días me dá, moita axuda me dá e está aí sempre. Agradezo de corazón, é a persona que máis me apoia, sin duda. E nada, gracias a todos, un saludo e un bico, un pouco máis. Bueno, pues nada, moitísimas gracias por participar e vémonos nas carreiras. Moitas gracias. Saberías.